boas tardes, amigos, amigas do balonmán galego. Benvidos a este cuarto partido deste sábado de balonmán aquí na capital do balonmán galego, hoxe que está en Culleredo para a disputa desta segunda semifinal masculina. Pollo Artai contra o equipo locatario. Conmigo, Xulio, Pitu. Imos escoitar as alineacións de un e outro equipo. Que tal, Alberto? Boa tarde, Alberto. O último encontro da xornada de hoxe. Neste último encontro enfrontarase o Hospital Capila Pollo Artai como equipo da casa contra o Balonmán Culleredo como a visitante. Procedemos á alineación do equipo do Balonmán Culleredo. Con número 2, Pablo Giralde. Número 4, Alberto Catoira. Carlos Costa con número 6. Con número 7, Miguel Casal. Número 8, Iago Franco. Número 10, Daniel del Río. Número 12, Cristian Vigo. Número 14, Marcos Vázquez. Número 16, Óscar Bello. Número 19, Daniel de Salvador. Número 23, Álvaro Fernández. Número 27, Thiago Ferreiro. Número 54, Diego Gao. Número 77, Mario Crecente. Número 82, Adrián Díaz. El número 99, Aresio Rosene. Estarán como entrenador José Fernando Vázquez, oficiais Roberto Loxo, Manuel García e Juan Salvador. Polo equipo do Hospital Capila Pollo Artai temos con número 1, Carlos Laranxeiro. Número 2, Francisco Oliver. Número 4, Santiago Calvo. Número 5, Sergio Lorenzo. Número 7, Omar Mosquera. Número 9, Fernando Mosquera. Número 10, Alberto Bao. Número 13, José Veloso. Número 14, Pablo Piñeiro. Número 16, Álvaro Salgueiro. Número 19, Martín Rodríguez. Número 21, Alberto Domato. Número 28, Rodrigo Rodríguez. Número 32, Esteban Carballido. E cerrando filas o número 91, Santiago Picallo. Entre
Entrenador David Parcero. Oficiais Iago Carrido, Teresa Núñez e Mercedes Vilar. A parella arbitral do encontro será Pablo Barreiro e Cristian García. A mesa estará composta por Elena González, Uxía Mariño e como delegado federativo Aurelio Barreiro. Quedan presentados un e outro equipo. A temperatura que sube aquí no pabellón de Tarrío, notouse aí. Non sei, algún deles pode ser local, non? Algún Casualmente visitante. Seguramente visitante, efectivamente. Hoxe o equipo local do pabellón que vai actuar como visitante no marcador. E dá gusto cando se enchen os pabellóns, Bonito, sí. Que maravilla. Pitu, que nos podes destacar dun e de outro equipo? Pois, bueno, por parte de Culle, un equipo moi coral, con unha portería veterana como é Cristian Vigo, es Camariñas, tendo os centrales distintos, como son Marcos e Iago, e os goleadores son os extremos, porque o modelo de xogo de Culleredo é correr, defender e correr. Por parte do Pollo, a mí o xogador particularmente que máis me gusta é Alberto Bao. É un auténtico artista xogando, domina o ciclo de pasos á perfección e ten o balonmán no cerebro, non? É desos xogadores que dá gusto ver xogar, porque non sei o que xoga sino que fai xogar tamén ao seu equipo, non? Os apuntes de un e de outro. Xulio, que esperamos do partido? A ver, a clasificación da Liga regular nos di que igualdad máxima, tanto en posición final da temporada como en goles, como en puntos, perdón. E bueno, como apunta aquí Pitu, que eu non os coñezo tanto, pois bueno, cada un vai a xogar as súas cartas. Si Culleredo pode correr, Artai vai non ter difícil. Se Artai pode controlar ao mellor os tempos do partido, vaille facer oposición. E bueno, o factor ambiental, o factor local pode ser tamén determinante, non? Veremos os ritmos que van impoñendo un e outro, non? Porque o que dicía Pitu, esa forza de conxunto que ten o Culleredo, sobre todo a velocidade. Poder impoñer esa velocidade, a defensa hasta a extenuación para poder imprimir velocidade, esas transicións rápidas que seguramente lle dan bastante máis rédito que ataque posicional ao Culleredo. Sí. Sen dúbida, aunque ten gol, tanto Iago como Álvaro son dous laterales de moita envergadura, teñen lanzamento exterior e tamén o lateral izquierdo, Alberto Catoira, tamén ten un bon lanzamento. O que pasa é que o ano pasado, con o tema da pandemia, preferiu non xogar. É moi respetable, non? Non sei en que momentos de forma estará este ano. Se o ano pasado pude pasar factura ou non competido, non? Claro. Pois aí temos o balón en xogo, o primeiro ataque por parte do Culleredo, recollendo aí o lateral esquerdo, Álvaro, o que recibe. A verdade é que poucos segundos, pero intensos, avisa de pasivo xa para o Culleredo, buscando eses cruces, querendo habilitar o pase pola espalda cara ao pivote, non consigue, recupera Santi Calvo, o balón na contra, e o gol, quen abre o marcador é o Hospital Capilar Pollo, o gol de Fernando Mosquera, que saleu o contraataque, e bueno, deixando xa clara huella do que fixo durante toda a temporada, non? Con 120 goles e sigue sumando. Pues aí temos o balón que chega ao extremo dereito, consigue o gol o zurdo Culleredo. Pues o sí. gol de Carlos Costa. Carlos Costa, sí. Pues aí temos esa defensa que plantea ese 6-0 Fernando Vázquez. E o primeiro ataque posicional para o Pollo Artai. Intenso, boísima intensidade que está aquí no Fervedoiro de Tarrío. Pabellón cheo. Xente que non se quere perder esta oportunidade que ten o Culleredo de obter esa plaza para a final de mañán. Importante
premio, non? Moi importante despois dunha temporada no cual este formato que comentábamos xa pola mañán permite esa segunda oportunidade para acceder, pois ninguén a quere desperdiciar, obviamente. A mí me parece correcto. E sobre todo o equipo que vaya a xogar o sector de campeonato nacional xa ten unha experiencia de sector, non? É importante esa experiencia competitiva tamén, non? Pois sí, é certo porque é diferente, non? Esta competición coas ligas regulares, non? Que tamén hai que os sectores hai que saber xogalos, non. Sí, os sectores son dos que digo que o primeiro partido é crucial, Crucial, sí. Cando xogas a ese grupo de 4 a unha sola volta, o poder simplemente puntuar no primeiro partido, vamos, é básico. Aí está, un veterano como Santi, resolvéndose aí, revolvéndose na liña de 6. Xogador xa que de moi xoven debutou na primeira categoría co Teucro, Sí, Santi Calvo. Estamos atacando ahora entre 1 e 2, a parada do porteiro do Culleredo, pero 7 metros nesa penetración de Martín entre 1 e 2, e o contacto do defensor que foi decretado como 7 metros polo colexiado de fondo. Pois aí temos A Martín. o lanzamento, o gol de Martín, o segundo gol para Martín. Está jugando con dos jugones este Pollo en ataque, ¿no? Con Martín y con Alberto Bao. Pois ataque novamente para Balonmán Culleredo para tratar de restar esa distancia de 2 goles. Recibiendo Álvaro para Alberto. A defensa está se aplicando moi ben en defensa o Pollo Artay, Sí, como se le vai ao impar, Bao, non? Tratando de dificultar esa circulación rápida de balón que decía Pitu. Y ahí está ahora sucesión de cambios de posto, aviso de pasivos, árbitros desde muy temprano, marcando límite do pasivo. Sí, están premiando a intensidad defensiva. E bueno, si o listón está aí, pues está aí durante todo o partido e xa está. Non se cambia o languetazo, boa defensa novamente de Santi Calvo. Sigue o pasivo, teñen que lanzar, acabouse e efectivamente o que dicíamos. Sí, ese blocaje, pois, claro. Boa defensa, vaya 3 defensas boas do Pollo. Pollo, sí. Que lle están dando ese rédito. Vamos, camiños a do minuto 4 e medio xa pasado. E o Pollo optando por ese ritmo máis pausado, tratando de evitar os erros de pase, de recepción, controlando sobre todo o partido. Querendo xerse cara a liña de 6, non chegou a Santi, aí van a contra do Culleredo, vaya paradón! Vaya paradón! Espectacular. Sí, señor. Álvaro, ¿no? Estrella. Vaya paradón de Álvaro. Pues sí, espectacular. porque a velocidad de ese contraataque era, vamos... Estamos hablando de un lanzamiento a menos de 1 metro de a porque... a bocajarro ese lanzamiento, Berto. Tremendo. Lo que pasa é que quizá a execución de Gago non foi moi vertical, Sí, non correcto. saltou hacia o porteiro, non? Sí. Que é unha das premisas que non debes facer nun contraataque, non? Comerte o porteiro. Efectivamente, Desplazar esquiva un poquinho ao porteiro, que se mova, que... corpo a un lado, balón a outro, que sempre se pide nos adestramentos, xogar co porteiro. Porque ao final o porteiro faise moi grande, moi grande. A menor distancia, o ángulo é todavía menor. Pois aí temos 3-1, sigue no electrónico. Camiño do minuto 6, buscándose 2 para 2, Queredo bezazado e o gol. Moi ben traballado ese bloqueo largo, non? No 2 para 2. E bo gol de Marcos. Marcos, sí, en penetración. Bo ese xogo de 2 para 2, vamos, máis sendo un equipo dos de Fernando Vázquez, podemos dicir que o 2 para 2 vai estar mamado, non, mamadísimo. Balonmán do que lle chamábamos nos antigo, que os equipos de balonmán comenzaban no 2 para 2, así que aí está atacando o Pollo, erro no cruce. Aí está salindo a contra o Culleredo, chega a liña de 6 gol. Esta é o guión do que quere marcar Culleredo, non? O que é o modelo de xogo de Fernando é defender e correr, non hai máis.
Eu ese modelo coñezo porque cando xogábamos cando eu era máis mozo xogando, pois desfeito esas tempadas que disfrutei ao lado de Igor, que facíamos, bueno, pois xa que tiñamos a Igor atrás, defender e a correr. Bueno, así foi, tempadas de medias de 38, 40 goles de ataque, que bueno, tamén así valeron chegar ao final da fase de ascenso a prata, que sí. naqueles tempos era moi Máis cara, non? Estaban moi caros, sí. Era moi caro e, vamos, renombres que salían nesa primeira nacional. Pois aí está, aviso de pasivo agora para o Poio Artai. Pon o balón en movimento Santi, buscándose 2 para 2, como insisten, sabedores de que Santi é un xogador moi férreo aí na liña de 6, insistentes tamén nese 2 para 2 para tratar de desequilibrar e continuar, Recibindo Poio, ese 1 para 1, Safa, sale moi ben, golpe franco, sigue o aviso de pasivo, debe quedar, creo que se non contei mal, 2 pases, Vai a ver esa pantalla para o lanzamento, contemporizou, pero fixose de noite, Sí, Álvaro ten moita talla, Fixose de noite aquí en Culleredo, con Álvaro non fai falta escaleiras para cambiar bombillas, Bombillas, verdad, cuidado. Alberto recibindo falta de entendemento nese pase cara fora. Que dominio do bote na contra e gol. Sí, o ritmo do partido non ten nada que ver co partido anterior, No, aquí ten conta, Pitu, que vamos a ter que pedirnos un tempo morto. Sí. Parece que nadie aboja por controlar os tempos en ataque, ¿no? Por favor, que levamos 3 partidos xa e agora xa non dá. Pois aí está a bancada visitante, neste caso do pabillón local, querendo levar o Culleredo cara a victoria. Qué bonito e o balonmán cos pabellóns cheos, repetimos, que golazo! Que ben ese cambio de armado de brazo por parte de Marcos e ese armado intermedio, golpe de muñeca cara arriba. Sí, comentábamos antes que Culleredo tiña 2 centrais distintos, non? Marco é máis profundo, máis vertical, e Iago é un xogador un poquillo que xoga máis lexos da defensa, e move máis o equipo, non? Aí temos a Dani movendo o equipo de Poio, buscando ese 1 para 1, 2 para 2, Cerro novamente, aí ven a contra rapidísima e o Culleredo, balón que quere escapar, pero consigue do malo, e o gol de Carlos Costa, a velocidade é infernal. Sí, o banquillo de Artai que pedía pasos, pero esas velocidades quen conta, Berto, quen conta. Contabas ti os pasos o correcaminos. Non era escapar. Nin o coyote nos contaba. Efectivamente, tiña un contapasos Acme, pero non daba tampouco, E agora que boa. Que boa combinación, é maior todavía parada do porteiro de Culleredo, de Óscar Bello. E aí ven novamente o Culleredo a Carva, ese cruce por diante, querendo sacar éxito, non conseguiu, pero aquí non para ninguén. Non para ninguén, novamente, segunda oleada, terceira, recibindo aí o golpe franco para parar o ataque. Sergio Lorenzo aí da canteira do Teucro. Aí reportando aí nese 3 esa defensa do Artai. Aviso de pasivo xa aquí, vais ese ritmo e aviso de pasivo. Aí ven o lanzamento exterior e a parada do porteiro do Poio. De Álvaro Salgueiro, segunda parada para él. Despois daquela parada espectacular naquela contra, Sí, bueno. Vemos como o pabellón está chegando xente aínda, e isto va a petar, Sí, sigue chegando xente. Aí está, zafouse o erro no lanzamento de Fernando Mosquera. Esta vez non conseguiu balanzar o balón da xaula. Pois sí, ocasión moi clara que non foi capaz de aproveitar. O sea, quiso esquinar tanto ese balón que se lle foi un pouquiño fora. Aí, boa defensa ahora de Pablo Piñeiro sobre Álvaro. E Álvaro, un xogador dunha talla descomunal, Impresionante, pero fíjate a diferencia que hai antropométrica, non? Entre o seu defensor e él. Eso quere decir que Pablo Piñeiro ten que ter garra, O golazo de Miguel Casal. Nos mirámoslo cada 15 días en Bueu, Xulio. Ver a Javi Torres con ese 1,70 m pelado defendendo a laterales. É verdade, defendendo. Subindo por enriba deles, así que cuidadiño. A talla non significa que se teña menos garra. Atacando o Poio.
Ahí está, sucesión de cruces. Pablo queriendo sacar. De defensa do Culleredo tamén, que non se quere quedar atrás, Agresividade por parte dun e do outro equipo. Entendamos agresividade como intensidade, Correcto. E Sergio Lorenzo que está xogando aquí no lateral cando, bueno, eu conocín así os Que ben. principios no Teucro. Que ven esa acción defensiva, non? Xogan o 2 para 2. O corte do 54 do xogador de Gago en esa axuda para robar o balón, non? Aí vai o balón que chega ao extremo e que facilidade para definir. Que ben define Miguel Casal para poñer o 4-7 e obligar a pedir o tempo morto o banco do Pollo Artai. Vale, calma. Están presionándonos en los 12 y obligándonos a iniciar siempre con bote. Alguna circulación del extremo, sobre todo puedes circular tú allá, zurdo. Métete alguna vez para que esos 12 tengan que bajar. Y no iniciemos siempre con el bote, ¿vale? No nos van a pitar esos golpes francos. Pero da igual, vamos con brazo libre, van a dejar. Sabemos que el arbitraje es ese. Vamos a seguir, hostia. Y aquí atrás no estamos tan mal. El problema es que, claro, nos pillan después a la contra, descolocados y nos entran para adentro, tío. Vamos allí con más juego, más calma, más cabeza. Es muy largo, joder. Sí, sin duda, ben falado por parte de Iago, non? Culleredo está xogando con disuasiones pares moi arriba, esos deixa espacios aí atrás, esos espacios pues, o que busca Iago é que ocupen os extremos en circulación, non? Para hacer baixar un pouquiño a primeira línea xogue un pouco máis cómoda, non? Correcto. E despois decir aos seus xogadores que, bueno, que o arbitraxe é ese e que se adapten eles ao arbitraxe, que non... Sí, é importantísimo eso suyo. Claro. Leu moi ben o arbitraxe, sabe que é un arbitraxe super flow, que como o brazo vaya libre non van a pitar golpe franco se non influye no lanzamento, hai que adecuarse a Acatalo e nada de... Eu son dos que digo que, bueno, trato de transmitirlo sempre aos equipos que adestro, non? Que sin árbitros non hai partido, co cual hai que dar gracias que hai árbitros para poder xogar. Aí está o gol dende o extremo do Pollo Artai. Pablo Gol de Piñeiro. Pablo. O gol do zurdo dende o extremo. E aquí non para, recibindo o pivote cullerdense para converter o gol. Golazo de Gago. Sí, non estaba moi ben organizada ainda a defensa. Hubo dúbida entre os dous centrales, non marcase ao pivote, non? Aí o Culleredo que ten clarísimo, a velocidade vai a ser un factor clave para eles, se está marcado no plan de partido non se vai a perder para nada. Pois atacando o Hospital Capilar Pollo Artai, temos ahora no centro a Alberto Bao, dende o extremo e a parada. Boa parada de Óscar Bello, segunda parada para él. Pois moi ben, era un lanzamento franco, un lanzamento moi ben para o extremo, con espacio, saltou, doulle tempo e moi ben esa parada do porteiro de Culleredo. Marca a xogada 2, Marcos, a ver como... Pues aquí temos este cruce, o pivote situado no lado esquerdo. Permuta aquí, E van a buscar a 2 dos para contra 2 de Gago. aquí, seguir para adelante. Ui, esa volta quizáis. Claro, nunca volves a lograr do crimen, non digo. Nunca volves a... Se estés ganada lá, Claro. hai que explotarla lá. Efectivamente, se as cousas que os adestradores, pois sí que os saca un pouquiño de quicio. Cando tes a xogada lista, é preferible rematar ali. Se o extremo non mira claro, xa será el que meña de volta e a Sí. todos nos dá tempo a poñernos, non? Sí, porque o campo, unha cousa é a profundidade, pero tamén é a chula do campo. Hai que xogar tamén con os 20 metros que ten de ancho, non? E a veces esquecémonos de esos detalles. 20 metros son moitos, senón que lle digan os concelleiros de urbanismo, non? Pois o balón que petou no pau do porteiro cullerdense. Poñémoslle outro punto positivo para él. E atacando novamente Culleredo. Sí, Culleredo que colle aí un colchonciño pequeno.
Sabemos que ni en definitivo ni moito menos, de 3 goles, que bueno, polo menos lle dá un pouco de comodidad. Claro. Aí está o extremo dereito, o balón. É a mesma forma que antes de iniciar, finalizaron donde tiñan que finalizar, non? Foi unha pena o erro do lanzamento, pero está ben xogado. Consiguen ese 3-2 na zona contraria ao inicio da permuta. Aí ben pechado por parte do porteiro, ben pechado ese corto e ao final acabou o balón no lateral da portería. Pollo atacando, aí vai no bote, levántase e o balón o Pau entre o porteiro e o Pau e a correr. Aquí ven o séptimo de caballería outra vez. Amago de lanzamento, recibe o lateral esquerdo. Vale. ¡Qué golazo! ¡Qué golazo! Sí, Culleredo xoga como ese ataque continuado despois da terceira oleada, non? Para intentar coller a Pollo, perdón, descolocados, Sí, non? sí, ainda non formados. Eu quedome con unha cousa aí, o balón recuperado, o porteiro levantándose todavía e foi o primeiro que saliu disparado afora da área para dar o apoio que o equipo pudese correr, Sí, Iso é algo que obviamente adéstrase e vai no ADN do equipo. Pois novamente Pollo atacando, que ves esa foca, ese 2-2 e que gol sí, consigue. deslizou moi ben Omar. na trayectoria contraria ao sentido do pase, non? Entonces, el no da dereita e o cambio de dirección á esquerda do central fixo que miraran na responsabilidade por pares tanto Pablo como Iago, non? Pois bo gol aí de Martín, ben xogada esa opción de 2-2. E Omar que ben formado no Rasoeiro, non vou decir porque sea do Grove, pero tiña que decirlo. Apunte queda por aí, saludamos tamén como non a xente do Grove, que seguro que nos está seguindo aquí este fin de semana de balonmán. O Culleredo atacando, está me gustando moitísimo o central cullerdense, que movilidade ten. Hola, ahora zurdo. Que se lle deixan chegar a esa distancia, esas palancas, Con esa envergadura, claro, cuidado. Con esa envergadura, lo que dicía, Marcos, ese central cullerdense, moi móvil, sobre todo moi móvil cara aos lados. Ahora cambio de dirección, cambio de ritmo de Alberto Bao, e ollo aquí a contra. Se non vale solo coa parada, aí temos un pase de tira líneas. Espectacular o porteiro cullerdense, Está traballando Culleredo a unha velocidade increíble, parece de outra división, partidos de Champions con menos ritmo, Sí. A ver, as pernas se aguantan. Bueno, hai fondo de barquillo tamén, Sí, Eso Hai un importante, fondo de banquillo, un fondo de armario aí que non desentona nada a xente que está xogando. poder ter ese fondo de banquillo, sobre todo nestes fines de semana de tanto partido, saber entrar, poder administrar tamén é importante nestes campeonatos. Pois atacando novamente o Culleredo, está con todo, levamos 19 minutos casi, aí está o pase cada línea de 6 metros, ben anticipado por Pablo Piñeiro, que foi máis listo todavía. Demasiado telegrafiado, non? Sí. Pivote estático. Sí, pero bueno, con esa envergadura, cuidado, hai que saber defendelo, non é? Tamén. Ainda que esté telegrafiada, hai que chegar aí, cuidadiño. Eu vou a dar o voto positivo a Pablo por esa defensa. Ataca novamente Pollo, 7-11 no marcador, a Vaselina. Olles onde entrou eso. Que ben, Fernando. Sí, parecía un tiro con pouco ergonómico. Eses son dos de arco de medio punto, ¿no? Un tiro gótico. Vaya parábola que describiu ese balón para lanzarse na escuadra, porque ainda por riba entrou unha escuadra, cuidado. Atacando Culleredo, ¿cómo se eleva? Vaya languetazo, vaya disparo que ten. Pero aí non lle Iago Franco. saleu nadie, pon o pé 9-10 metros con esa velocidade. Sí, además faino con 2 pasos moi rápido, non dá tempo a que te toquen, non? Claro. Porque ven con moita anticipación. E sobre todo traballado que está ese lanzamento no feito de posicionar os pés, o pé de apoio xa apuntando cara á portería. Sí. Son pequenos xestos técnicos que se adestran e hai que adestrarlos moito, pero unha vez que salen
facilitar o traballo moitísimo, Hoy recupera nuevamente Balonmán Culleredo. Y ahí ven, nuevamente a carga, vaya a parar o ataque. Claro, va a descansar un poquillo Marcos, ahora sale Iago. Va a nos a dar también a nos un respirillo aquí en este ataque. Y ahora sale Iago ahí al centro. Iago ordenando esa xogada. Sí. Temos aí a Iago no centro, outro Iago no lateral esquerdo. E Álvaro creo que recibe no dereito. O xogo, vaya finta, Sí, e o golazo. Apuntabas, Pitu. Sí, todo ven a partir de apretar moi ben Catoira no lado dereito, con un cambio de dirección moi forte, unha trayectoria moi forte hacia o centro, facendo, provocando axuda defensiva aí, basculando toda a defensa, para deixarlle todo o espacio aquí ao lateral dereito, a izquierdo, perdón, a Iago, non? Ese un contra un que non desaproveitou, foi unha baldosa, sí. Bueno, neste caso, un cachiño de parque, Nunha tablilla. Unha tablilla, exactamente. Pois o erro aí do Pollo na ataque, o lanzamento dende fora. Ademais variando moito, Iago. Sí. Iago Franco leva un repertorio de lanzamentos a distintos ángulos. É difícil a hora de leerlo por parte do porteiro porque non me unha, non? Está cambiando moi ben o lanzamento, non? Sí, aí o feito de que chegue demasiado fácil, sin contacto, por moito que poñas brazos para tapar, o porteiro está un pouco vendido. Sí. Atacando nuevamente Hospital que Pilar Pollo, balón cara ao extremo, habilítase o espacio, pero petou o balón do Pau. E aí temos o que comentábamos, o porteiro é o primeiro en salir correndo cara ao ataque. Claramente a misión é correr, Si é o primeiro que empuxa o porteiro é porque eso está entrenado así, está no seu ADN. Bueno, pois sigue rotando aí, os dous extremos, tanto Dani Salvador no extremo dereito como Crecente son dos bons extremos tamén, non ten Iago nada que polas costas, o golazo, gustándose a Culleredo. É Pablo Giraldez, un mítico do balonmán galego, un seleccionado en categorías inferiores por a selección galega, un xogador de moita calidade, interrompeu a súa carreira balonmanística por súa carreira universitaria, pero é un xogador con moita calidade saído do balonmán ártabro, non? Impresionante. Pois atacando aí novamente Pollo Artai. Temos ahora xogando nesa primeira línea. Aí no centro agora mismo que Martín, que consigue o gol. Martín que é o que está Co tratando de arriba, manter o equipo, Sí. Moi ben a finta co brazo arriba e onde vir. Pois minuto 23, sí, 23. O ritmo de partido é tan alto que hasta eu creo que os segundos están correndo de segundo e medio en segundo e medio, Diferencia de 6 para o Balonmán Culleredo. Iago mandando unha nova xogada. Aí está o cambio de posto. Iago no 1-1 habilitando o extremo. Non se atreveu a finta, refinta e o gol. Imposible, non? Golo corto por onde creo que xa non había nin espacio, Como si se confiaran en que o árbitro iba a pitar falta, o sea, golpe franco, bueno. Sí, Pues, un pouco desconcentrado e cambio na portería do... Sí, xa estaba ahora, eu creo que o porteiro de Pollo desconcertado, desquiciado xa con todas esas opcións de non tocar unha. O lanzamento de Martín, que ahora sí atopou a posición de Óscar Bello. Séptima parada para o porteiro cullerdense, o 1-1 de Iago, a penetración. ¡Qué calidade! Impresionante Iago con o tema dos amagos, Sí. Qué importantes son esos tempos de ataque, de pase, de amago. Tempo morto que pide Iago, o adestrador do Pollo. Imos a escucharlo nuevamente. En ataque, generamos situaciones y no están entrando. Vamos con confianza en los putos lanzamientos, pero atrás, el tema es atrás, no estamos abriendo mucho. Nos estamos quedando un 3 con pivote, el otro sale y lo están bailando. Y después, cuando nos vienen en carrera con los cruces, ya no nos da para salir a tocar al lanzamiento, tíos. Por favor, que no nos puedan meter ese pivote ahí y nos quedemos ahí agarrados.
vamos todo el bloque defensivo hacia un lado y hacia el otro, juntos. Porque si nos abrimos tanto nos está pasando eso, nos pillan. Pero vamos, calma. Regalar el partido, joder. Calma, menos precipitación. Defensa, joder. Tenemos que tirar aquí atrás. Vale, venga. Vamos, Sofía, vamos. Hasta el final, cabeza, defensa. Sí. Pois está claro, non, Pitu? Defensa, Sí. defensa. Moi boa reflexión por parte de Iago, non? Eles van con moito ímpetu aos uns contra uns cando os atacantes de Culleredo arrastran de verdad, entonces fan que zonalmente perdas esos espazos, non? Entón, Culleredo, gracias aos cruces, ás permutas, está conseguindo sempre que non cheguen, fan moi tarde os cambios de oponente, que cheguen moi tarde a tocar, que é o que decía Iago, non? Pois vamos a ver se consigue axustar esa defensa o Pollo, o equipo de Iago, atacando ahora para tratar de recortar esa distancia de 8, 17-9. Estamos no minuto, chegando ao minuto 25. Cambiaron o centro, en vez de Pablo está ahora Dani del Río, me parece que é, non? Sí, de defensor central. Adrián. Adrián. Aí está o corte de Culleredo de Adrián, precisamente, Adrián, que leva o sí. balón asistindo ao seu compañeiro e a primeira parada do porteiro de Carlos Laranxeiro. Non puido ser máis acertada, Pois paradón, sí, paradón a bocajarro tamén, con toda a ventaxa para o atacante. E como subeu esas mans aí para sacar ese balón. Pois nova oportunidade para o Pollo para tratar de recrutar esa distancia. Atacando aí ahora Esteban, o que está no centro do ataque de Pollo. Aí está esa penetración e o gol de Esteban. Esteban, sí. Ese pase máis un pouquiño de claridade, un pouquiño de continuidade, que é o que estaba pedindo tamén Iago e máis David, o auxiliar del, de pois tranquilidade, que non teñamos prisa, que a opción vai a aparecer igualmente. Que estaba conseguindo opcións que ao final era o detalle de metela ou fallala, non? A precisión esa no lanzamento. Bueno, Pois atacando novamente Culleredo. Iago no bote, vai a perder o balón, sí, ainda que pegou na perna do defensor de Pollo, pero ben defendido ahora polos rapaces de Iago. Atacando novamente Culleredo, Álvaro recibindo, Iago habilitando o pivote, o golazo. Que fácil o fixo. Están tendo un pequeño erro Pollo na defensa, que deixa correr ao pivote, ao espacio, que deixa o defensor que sae ao xogador de primeira liña, non? Está deslizando moi ben esas ventaxas espaciales no xogo 2 contra 2, tanto Iago como outro Iago están habilitando moi ben ao pivote, non? Pois aí novamente atacando o Hospital que Pilar Pollo. Esteban habilitando o extremo, non se vai a atrever. Esteban recibindo novamente. Ahora buscando espacio no lado dereito, recibindo extremo. Pablo Piñeiro e sigan. Non decreta nada o colexiado de fondo. Aquí ven novamente o Culleredo. Iago buscando a penetración, habilitando ese pase a liña de 6. Que tiña ao seu compañeiro extremo dereito, a Dani, desde o lado, pero golpe franco que consigue forzar o Pollo Artai. Sí, Cartón Manelo. Dani protesta porque que non fixo pasos, entón cortaron o tal vez, bueno. Cartón Manelo e aí para o banco de Pollo. Iago co outro Iago, Álvaro que se levanta e novamente, así a primeiro paso, orientado. É difícil parar a Alberto. Alberto Catoira está facendo unha gran primeira parte, non só finalizando, sino con que crea en ese doble pase que fan, ¿no? Que fai o mago central e ven con todo o centro, e de aí consigue as ventaxas tanto temporales, espaciales como numéricas, non? Aí está Salvador habilitando. Qué pena, habilitou aí Esteban ao extremo esquerdo.
Sí, ese fallo aí na recepción fixo que perdera a velocidade, a carreira, entón dificultou o lanzamento. sí, moito. Ahí está Alberto recibindo. Iago, a afición de Culleredo querendo axudar todavía máis o seu equipo, ese octavo xogador e o gol. O golazo de Iago Ferreiro que está poñendo moitísima calidade, Si, aí baixo o centro de gravidade. Está claro que non contra un non era tan forte con respecto a creo que Santicalvo, ¿no? Sí, sí. Entón, pues, esa baixada de centro de gravedade conseguiu equilibralo. Aí que Isabase o pivote de apoio dun agarrón sí. que non lle pitaron a contra do Culleredo. E o gol de Mario Crecente. Son 11 goles xa, Sí, o Pollo que non debería entrar nesa dinámica, queda moito tempo. Bueno, non sei se o feito de ser local o Culleredo pois tamén lle fai sufrir un pouco máis o Artai. En todo caso son dinámicas a corregir, non se pode entrar nese... Sí, nesa espiral, porque ao final vas de negativo en negativo, aquí que se trata de sumar. Pois atacando Pollo Baleirando a súa portería agora mesmo. Si, quedan 20 segundos. Pablo recibindo, querendo fintar para conseguir éxito, non consigue. Golpe franco que forzou aí 10 últimos segundos. Vais a acabar aí o partido, Vais a acabar aí o partido. 4 segundos, 3, 2, non hai lanzamento. Esteban que lanza. Pois 7 metros, 7 metros. Pois dou tempo a sacar ese Petróleo. 7 metros. Petróleo, pero ademais do valioso, cando o petróleo está caro. Sí. Cando o petróleo está caro. Pois aí está Esteban Carballido que se dirixe a liña de 7 metros. A subían os árbitros, primeiro amago e que golazo. Que ben localizou ese lanzamento Esteban, sí, no penalti. E chegamos ao descanso desta segunda semifinal co resultado de Pollo 11, Culleredo 21, a distancia enorme de 10 goles, pero hemos visto cousas peores, Sí, hasta que pita o árbitro o minuto 60, aquí non hai nada gañado, non? 60 minutos e ademais calquera chispa que se pode encender que che pode dar un plus de cara a poder recuperar camiño. Sí, é unha pena que, bueno, que a distancia no marcador sea así tan grande para despois a competitividade, sobre todo eso, Artai non debería entrar nesa dinámica negativa de estar pensando no que pitan os árbitros, de pensar que me tocaron e non pita. Non, hai que seguir e nada máis, non se pode, non porque perjudicas a teu equipo, non. Efectivamente, esas accións negativas que ao final poden ser negativas doblemente, non? Marcan un gol, acabas excluído, E 2 minutos. contagias aos compañeiros. Sí. Sí. Xa advertía Iago, non? Que xa se está pitando dunha forma e que había que adaptarse a ela, Catala, non? e nada para máis. os dous equipos igual. Exactamente. Non hai máis, o arbitraxe non creo que este, vamos, Para meu condicionando nada o para meu resultado, parecer, non? non. Ni moito menos. No, o arbitraxe está sendo correcto, Por puseron eso. o nivel desde o principio. Sí. Quizáis o Pollo este un pouco máis molesto con algunha acción que presumiblemente podían estar pedindo penaltis por eses contactos nos lanzamentos, pero que dicía Pitu ao principio. Están levando desde o principio ter o brazo libre, pois vai a misa. Sí. Directamente, non están cambiando criterio. Son árbitros xa conocidos porque xa arbitran durante a temporada, Sí, o sea, xa os conoces, xa sabes como... sí. Entón, pues nada, te tes que adaptar e nada máis. Aparte que é unha tendencia ahora de unha corrente de vanguarda, non? No arbitraxe, é dicir, hai órdenes de arriba de deixar xogar e canto máis deixeis xogarse, sempre que non deshabilites o xogo, Sí, o reglamento. pois é moito máis importante. Pois Damos paso a María, non? Sí, damoslle paso a María, que xa ten protagonistas. Pois sí, estou aquí con Roberto García, delegado provincial de Deportes da Xunta de Galicia. Un ano máis aquí en Culleredo. Roberto, ¿qué tal? Bien, pues muy bien, encantado de que estéis primero aquí en nuestra provincia y en Culleredo, ¿no? En el Ayuntamiento de Culleredo. Y segundo, bueno, pues que la Federación Gallega de Balonmano crea en Coruña y que potencie, como habíamos dicho el año pasado, esta zona
pues encantado. Muchas gracias también a toda la Junta Directiva, a Bruno, por supuesto, que hace muchos años que lo conozco, y fantástico, fantástico de que estéis aquí. Con eventos como este é difícil non afeccionarse ao balonmán, non? Sí, la verdad que sí, está siendo un partido muy entretenido. De cara al espectador es muy intenso, muy rápido. Juegan en casa o encima, bueno, pues hace que esto sea, que vibre más, ¿no? El pabellón, es muy bonito, está muy bien, está muy bien. E ademais este ano sumamos que as finais tamén van a ser aquí no pabellón de Tarrío en Culleredo. Sí, yo creo que el año pasado habíamos comentado, ¿no?, los formatos que estáis teniendo en la federación. Yo creo que es un acierto porque le da mucho más vistosidad, mucho más, es intenso, y la verdad que, bueno, es un formato agradecido, ¿no?, de cara al espectador. Para algunos, bueno, algún club no será muy beneficiado, pero creo que es vistoso y es muy visual, ¿no? Sí, ademais, bueno, como dicías, para algún espectador máis que para outro, porque temos un resultado de 11-21 a favor do Culleredo. Sí, yo qué puedo decir, yo territorialmente tengo que decir que estoy encantado, ¿no?, con este resultado. Pero bueno, nunca, yo creo que el Pollo también es un gran equipo. Lo que sí que quería destacar es la juventud, ¿no?, que hay en el balonmano gallego. Yo creo que es un punto de inflexión importante en nuestro deporte gallego y sobre todo un balonmano. Quiero decir que las cosas se están haciendo bien tanto por la federación como por los clubes. E ademais, se o Culleredo métese na final masculina, teremos 2 equipos co Calvo Xiria da provincia da Coruña nas finais deste ano, non? Eso tamén di que se está traballando moi ben aquí no norte. Sí, por supuesto, por supuesto. Yo esto es lo que decía, ¿no?, que La Coruña, la provincia, ha experimentado un cambio creo que importante. ¿Qué voy a decir del Calvo Xiria? Es un club que ha crecido y está haciendo las cosas muy bien, ya no solo ahora, ya la conozco hace muchos años, está trabajando muy bien con la base, eso va a dar sus frutos. Creo que el Culleredo sigue la misma dinámica, por lo que he hablado con los junta directiva, y eso es lo ideal, hay que apostar por la base. Lo estamos viendo también en las elecciones autonómicas, ¿no?, cuando están saliendo, como la última fin de semana me parece. Eso quiere decir que las cosas bien hechas no ocupan lugar. Pois moitísimas gracias, Roberto, déixote que sigas disfrutando desta semifinal. Gracias a vosotros, gracias a vosotros. E nada, despedímonos aquí dentro da pista. Como vedes, está chea de rapaces que están tamén disfrutando do noso deporte. Non vos perdades esta segunda metade porque pode haber ou a épica ou o Culleredo clasificado para a final de mañán.
Pois benvidos de novo. Aquí estamos para vivir este segundo acto da segunda semifinal. Recordamos o resultado hasta ahora. Pollo Artai 11, Culleredo 21, un partido super intenso na primeira parte, Sí, é unha pena un pouco eso, esa diferencia no marcador que, bueno, a ver si Pollo trata de poñer remedio para que isto se iguale un pouquiño e que, bueno, que en canto ao marcador creo que está cometendo error de entrar eso no anímico, no derroteiro anímico e tal, pero bueno, a ver si é capaz Iago de, bueno, de repoñer esa sensación, sí. Pois a ver que nos depara, a ver onde se abre o libro enciclopédico, non? Si pola E de Épica ou pola C de Culleredo. Bueno, home, o factor cancha tamén anímicamente tamén afectará e bueno, non hai máis que ver que o público xa encheu aquí as gradas do pabellón, entón, bueno, eso tamén fai, bueno, como decía antes María, non? O octavo xogador. Efectivamente, octavo xogador. E sobre todo, a ver como Pollo encara esta segunda mitade, non? Con que defensa vai a plantear, se vai a seguir con 6-0, se vai ir un pouco máis a suicidio, porque ten que ir ao suicidio. Desde goles abaixo no descanso implica cambiar o plan B, non? A ver que plan B ten Bueu para levantar o partido. Bueu, bueno, cando queiras Pitu... Pollo, perdón. Que como estou con dous de Bueu... Invitámoste sin problema, pero bueno, está do outro lado da ría. Estou con dous de Bueu. É un cruce de cables total. Pedimos disculpas aos de Pollo, levámonos todos ben, aquí non hai problema, así que... Comeza xa o segundo acto aí atacando Pollo Artai. Aí a defensa agresiva, porque salir aí hasta 15 metros como saleu, cuidado. Esteban querendo entrar e a parada. Entrou ahora Cristian na portería. O veterano Cristian con moitísima experiencia nesa primeira nacional en Camariñas. E si xa o fixo ben na primeira parte o seu compañeiro, como salja el coas tablas. Coidadiño. Pois atacando aí esa superioridade que ten numérica e que parada! Que paradón de Carlos! Minuto porteiros. Xogou ben Culleredo, pivote entre 1 e 2 na zona contraria ao inicio de balón en anchura por a dereita e finalizando por a esquerda, non? Ataque claro, ataque moi claro. Pois aí temos novamente Pollo tratando de remontar esa diferencia que ten. De momento non vai a xogar con esa portería baleira que lle pode dar a superioridade numérica en ataque, que pode ser unha das opcións chegado o momento, pero de momento non opta por facer iso Iago. Aí temos a bancada de Culleredo levando o seu equipo, berrando tambores, gritos, aí está, 7 metros, se vai a ver, 2 minutos tamén para Iago Ferreiro. Sanción disciplinaria. Que a primeira de Culleredo? Sí, eu teño a primeira anotada. Sí. Tamén é certo que non sei se igual unha máis, pero creo que a primeira. Sí. Esteban disposto para anotar e anotou Esteban. O gol, terceiro gol para él, poñendo 12-21. Pois vai a atacar ahora en inferioridade o Culleredo. Alberto na dereita, Martín no centro, Marcos, disculpas, e Álvaro no lado esquerdo. Aí está Marcos recibindo o lanzamento e a parada de Carlos. Segunda parada consecutiva del Arancheiro, atacando o Pollo, habilitando cara ao extremo e o gol. O gol de Pablo Piñeiro dende o extremo en esa transición rápida do equipo de Pollo. Sí, ben subido ese contraataque o Pollo, aí que neste caso finaliza con éxito para recortar, pois, bueno, a superioridade de momento con 2 goles, de momento porque aínda non recuperou o Culleredo, o xogador excluído. E aí está o movimento de pezas dos cullerdenses. Marcos que vai a buscar o desequilibrio dende aí, recibindo na línea o extremo que se desdoblara e conseguindo o penalti.
Moi inteligente, ben movido aí, Sí, ben desdoblado ese extremo aí para ocupar detrás do defensor. Bueno, sobre todo o pase de Marcos, ¿no? Sin mirar que fai que a defensa pois sí, tamén pendentes en outra cousa, non? Que o pasador ten tanto máis mérito que... Pois o gol ahora de Marcos dende a liña de 7 para poñer o 13-22. 13-22 no electrónico e aí o balón que lle deu salir un ovo, ou descoseu ou así, pero cambio de balón e a pasar pola clínica de balóns. Pois, fío e agulla. Aí deses aínda ou facemos os de corte e pega. A verdade é que agora xa casi non vale a pena. Se fai falta temos o curtidor, témoslo aquí, non hai problema. Bueno, non é fallo, ainda lle dou algo, sí. O Pollo atacando, tratando de reducir distancias. Boa ataque, espectacular a parada de Cristian. Sí, como lle saca Vigo aí a Sergio Lorenzo ese lanzamiento franco aí de 6 metros. É unha mágoa porque Pollo está xogando ben, ás veces finaliza con moita claridade, pero ven os paus, os lanzamentos errados por fora ou paradas, fai que non este no partido, sí. Sabes? Esas cousas son ás veces o que te quitan do partido tamén. Sí, lle decía Iago antes, no primer tempo, nun tempo morto, lle decía que estamos jugando ben, que solo falta finalizar. Pois nada, pois sigue un poquinho nesa tónica, non? Falta en ataque, boísima defensa ahora do equipo de Pollo, boísima defensa por parte de Sergio. E Fernando que está movendo ben o banquillo. Ahora está Álvaro sustituindo a Iago. Están os dous extremos que finalizaron na primeira parte. O poder administrar tanto recurso é crucial tamén. O gol de Sergio. Ahora sí que Sergio quería resarcir do fallo anterior, do fallo non, do balón que lle sacou antes Vigo. Pois aí temos atacando Culleredo, que ahora está con un ritmo un poquinho máis lento que antes. Marcos por Iago e Iago por Álvaro. Aí está Marcos recibindo. Aí está o lanzamento de Alberto, a parada de Carlos Laranxeiro, pero Reseite consigue o gol. Claro, estas son as claves, non? Ahora Dani lanza con contacto, aguanta o contacto e despois lanza para meter gol, non para que lle piten os 7 metros, sabes? Correcto. A veces a convicción que ten un xogador para meter gol é clave, non? Importante sempre continuar e sempre non deixarse relajar polo contacto e penalti, non. Martín querendo recibir aí, Omar querendo xerar, se non conseguiu, perde o balón o Pollo. Aí ven a contra dos cullerdenses, boa man aí do defensor de Pollo, pero vai quedar o balón para un árbitro para un lado, outro árbitro para outro. Que facemos? A quen lle damos? A quen lle damos? Pois o balón para Culleredo. Eu desde a miña perspectiva me pareceu que tamén fora Omar o último en tocar balón, pero bueno. Sí, para mí tamén. Pois nova posesión aí para Balonmán Culleredo. Recordamos, 14-23 no electrónico, xa vamos por casi camiño do minuto 7 deste segundo acto. Boa defensa aí, boa defensa de Santi Calvo. Aí están pedindolle un pouquiño máis de defensa dende o banco de Pollo. O lanzamento exterior, boa, ben defensa, moi boa defensa ahora, salindo a tocar aí ao lanzador cullerdense, a Iago. Marcos recibindo languetazo que se vai. Sí, como quiso sacar ese brazo aí de cadeira, de abaixo arriba. Bueno, pois é o que teñen estos lanzamentos difíciles que non, para ser preciso. Hai que ser moi preciso, moi preciso. Pois oportunidade para recurtar para o Pollo. Aí vemos o desdoble. Martín querendo habilitarse para Omar, que recibe, pero cortou antes o colexiado.
Sí, o Pollo ahora que ten que, bueno, buscar que cada ataque sea con éxito, porque, bueno, non pode entrar nun tanteador túa mía. Entón, bueno, Sí, o Pollo ahora que está pecando mellor un pouquiño de xogo individual, sí, de non... moito un contra un, e se non teño nada, solto o balón. Xa é o xogo do desquiciado moitas veces. xa, sí. Xa é o erro de Alberto Bao, balón que non queda para ninguén. Ao final para o Culleredo, querendo salir a contra, vai a parar aí, vai a parar, sí, non, sí, o balón, cara ao extremo. E vai a ver aí. Piden asistencia para o xogador de Pollo que quedou mancado na acción anterior para Alberto Bao. 2 minutos. 2 minutos para Martín, que é a segunda xa, Sí. Sí, aínda que o contacto sea no balón, o balón está recepcionado, brazmado, aínda que non toque brazo, pois a acción é punible totalmente. Pois vai a haber cambio aí na portería de Pollo, vai a salir a bomba. Santi Picallo. Vamos a ver si se recupera Alberto Bao, que non sexa nada ese golpe que xa se do nocello, creo. Sí. A ver se non foi un mal xiro, que quedase unha perna prendida no momento de querer arrancar. Aí facendo as maniobras para tratar de saber cal é o alcance da lesión. Hai varias maniobras aí para rodillas para saber xa directamente se é menisco, se é cruzado. Sí, ou si é polo menos definitivo para hoxe, non? O sea, Sí. Pero aí, bueno, o xogador a procesión vaille por dentro, entón, bueno, vai arriba. Sí, hai que Esperemos moitas que veces no. o feito de ver como se levanta, se vai solo ou se vai acompañado, xa dá moitas mostras. Bueno, Sí, en primeira instancia é importante tampouco non forzar, non poder incrementar esa lesión pensando que non é nada. Non, hai que ser cauto e pouco a pouco e vendo a sensación. pois aí vai o lanzamento de 7 metros. Vai a ser Marcos quen execute. Picallo baixo paus, a bomba Picallo. Vais abaixo, aguanta finalmente, casi yo colle, Sí, Casi yo colle, Santi Picallo, pero gol de Marcos. Porque desequilibrouse un pouco no primeiro amago, que senón Sí, doulle tempo incluso a repoñerse, Casi, prácticamente casi chega, Pois inferioridade do Pollo Artai. Sale ahora Santi Calvo en ataque, Valeira a portería Pollo, ahora sí, vai a pola épica. 10 goles de diferencia, como estaban no descanso, pero con menos tempo agora mesmo. con 22 casi- minutos, 21. Sí, con casi 10 minutos menos. Ahí está esa Ahora penetración. Gol de Omar, que consigue. Sí, que aí por potencia, por forza se vai entre o 2 e o 3. Conseguiu perforar aí Omar a portería de Vigo. Cristian está atacando nuevamente Culleredo. Alberto habilitando pivote, aproveitando esa superioridade numérica ben xogada por parte do Culleredo e conseguindo gol de Gago. sí, xogaron non ao contrario, xogaron co pivote no lado dereito, en vez de conectar ao final co extremo, conectaron co pivote. Se trata un pouquiño de aclarar ese 3 para 2 e Sí. deixar esa media máis posible para resolver. É moi importante ter o xogador decisor que sepa tamén, bueno, teña esa habilidade para o pase longo, un pase corto, un paseo pivote ou incluso a lanzar. ¡Qué bo amago de Amar e a parada! O paradón de Cristian. Que ben o fixo Omar, yo os teño visto moitas veces, ese amago de lanzamento exterior, ese bote en salto, pero que ben yo colleu ahora Cristian Vigo. E que bonito isto do balonmán, é unha boa acción de Cristian sobre o lanzamento de Omar e como supo Omar tamén dicirlle Sí, home, ole, claro, aplaudirlle esa correcto. parada, Sí, pues, Ahora pitou que recibiu fora do campo Dani, o lanzamento do extremo viña de fora do campo. porque viña de fora, eu pensaba que fora falta no bloqueo, pero Non.
Arrancou, non? Arrancou. Sí, estaba fora de... Ajá. Aproveitar o espacio de fora para gañar, para conseguir a superioridade. Pois atacando novamente o Pollo. Aí vai Sergio buscando 2 para 2 co pivote, ben defendido, moi ben defendido por ese bloque central do Culleredo, Es que hai unha antropometría maior, quizá, non? Encima son móviles, son dos centrais moi grandes, pero son moi móviles. Sergio recibindo Esteban, aí vai Omar, o lanzamento un pouquiño desesperada, pero ainda así vai a quedar a posesión para eles. E despois os segundos de Culleredo, tanto Diego como Pablo tamén son moi fortes e combinan un pouquiño eso, a envergadura con encima é rapidísimo, contraataque. Rapidísimo. Diego Gago, mira que é un xogador con peso, ¿no? Pero ten unha velocidade e unha anticipación sobre todo. Sí, unha anticipación a salir ao contraataque, porque xa non é o primeiro que fai hoxe. Pois vais a diferencia, máis 11 para o Balonmán Culleredo. Con esta distancia xa faltanos de 20, querendo poñer medio pesa na final de mañán. Esteban que saca a seu extremo, o erro aí de pase, recepción, conseguían resarcirse dese erro. E o que dicíamos tamén na primeira parte, está pecando de individualismo aí o Pollo no ataque, de xogar quizáis un pouquiño máis lateral e poder mover ben aos defensores. Claro, é un pouquiño máis de xogo colectivo, non? Sí, sobre todo está xogando, cargando o xogo ao centro, non? Estás véndote contra unha muralla, non? Estás pegando contra un muro aí, indo hacia o centro, tanto con Catoira como con Iago no centro. E non están xogando para os compañeiros, están xogando para ganala, cando se ven frustrados e a querer soltarse tarde, non... Bueno. O componente emocional destes casos provoca máis erros que acertos, non? Eu creo que neste caso ten moito que ver, porque o Pollo nos primeiros 15 minutos se veu que tiña chojo para enfrentarse a Culleredo. O lanzamento aí de Miguel, pero mellor a resposta de Carlos. E aí ven atacando novamente Pollo. Esteban no centro con Sergio nun lateral. Aí está querendo buscar Esteban. E iso que dicíamos, é dicir, excesivo verticalidade neses ataques. Sí, ahora Iago seguro que corrixe eso. Vamos a escoitar a Iago. Vamos con 7. Vamos con 7. ¿Tú cómo vas? Vale, vamos con 7. Esteban, en defensa, mixta a Chos al 14, ¿vale? Vamos con 7. Ataque a ataque. Y en la defensa, mixta a Chos para evitar que mueva el equipo. Pero tenemos que ser duros con los laterales grandes. Y los exteriores, por Dios, no os descontéis. Que no nos metan un desdoble y nos lo comamos. Pero, tíos, vamos ahora con el de 7 y calma. Estamos recuperando bolas, llegamos arriba y nos estamos estancando porque queremos ir a resolver ya rápido. Vale, vamos con 7. Omar aquí y Santi allí. Vale, Martín, ataca tú en el centro. Esteban allí y Sergio aquí. Por lo menos que le cuesta, me cago en Dios. Quédome co comentario dun dos xogadores ao final, vamos chavales, por lo menos que lle coste ganarnos o partido, claro que sí. Aquí eu son dos que digo sempre que nos gañen o partido, non perdamos nosos partidos. Sí, está claro, non hai que baixar os brazos nunca. Pois a ver esa épica, ahora vai a valeirar a portería Iago a xogarles a superioridade numérica. Sí, supoño que non viña previsto para chojar un 7 para 6, pero non lle queda alternativa que tratar de darlle a volta a tortilla. Isto hai que saber xogalo, porque sí, a superioridade numérica non significa que vai a ser máis sinxelo, ollo, porque os ocos comezan a ser máis pequenos, hai que distribuirse máis xente no mesmo ancho. Aí está a primeira pérdida de balón, os pasos que lle pitan a Sergio. E o que dicíamos, máis cando non tes un xogador que poida definir dende fora, como por exemplo ten o Culleredo, non? Claro, sí. Claro, o xogas como Porto ou xogas como Croacia, o é complicado. Ahora Cangas está xogando a veces moi ben, no 7 para 6, non? Pero España intentou outro día, non? Tamén, bueno, intentou, practicou, vamos. Tens que ter un xogador que poda determinar, sobre todo un central incluso que tiña lanzamento, non? Para poder un pouquiño
desequilibrar a defensa, non? Eu creo que sí, máis que buscar esos 2 para 2 o mellor entre 1 e 2 co pivote, o que buscas o 7 para 6 é fundir a defensa, non? E dividila. Poder sacar un Dúas 4 para 3 sí, no outro lado lado da área da e o que che vai a dar máis éxito. Sí, pero por eso que si tes un lanzador, bueno, tes pendiente sempre a 2 personas no pivote, a 2 defensores, pois aí necesitas un lanzador para... O feito de ter o lanzador o que che permite ter outra versatilidade. Vas a ter seguramente a 2 defensores pendentes de ti e non solo a un. Pois aí temos atacando novamente o Culleredo. Marcos no centro. Aí é o que dicíamos, ter un lanzador e aparte, fíxate, un lanzamento indo en trayectoria hacia fora e como é capaz de meter a muñeca cara a portería. O lanzamento de Iago Franco, pero éxito para Laranxeiro. E 16-26, quedan 15 minutos, estamos na costa abaixo deste segundo acto. Esa distancia que non merma, Berto, non? Valeira a portería novamente Poyartai, xogando sobre todo con calma. Ahora sí que non podes dirte un erro de pase porque sería fatal, Aí o temos, ves? Sí. Martín habilitando a Santi. E isto sí que é un factor clave neste 7 para 6. O tempo do pase, o tempo da decisión e o non precipitarse. Sí, é fundamental. Non precipitarse porque sabes que un erro por parte dun pase, dunha recepción, é poder matarte atrás. Pois aí atacando Culleredo novamente dentro do extremo, a parada de Carlos Laranxeiro que leva 3. Sí, aguantou moi ben agora, vendo que a trayectoria tamén do extremo era pues, un pouco pechándose, non? Martín querendo habilitar aí a Sergio, balón polas costas, o sigan do árbitro. Pois o que dicíamos antes, como teñas o brazo libre non van a pitar unha, e siguen ao dedillo, Teñen un criterio claro. É moi respetable, claro. Sí, temos esa defensa mixta de Esteban sobre Marcos. Sí. E sale Iago. Valeira porque portería. Vacían portería tamén, porque claro, teñen a Marcos aí pegado ao cambio. Sí, esa é unha opción que fácil. Xa miramos durante a mañá, que facía tamén o Calvo Siria. Sí. Aí van a ser 2 minutos para o defensor de Culleredo. Por esa asistencia aí no agarre para cortar o contraataque. Por non soltar. Ou vai a ser para o xogador de... No, é para o xogador de Culleredo. É para Gago, non? É para Gago, sí. Pois a exclusión para Gago, a segunda para os cullerdenses. O banquillo de Artai creo que pedía algo máis, porque estaba a portería Valeira, a mellor ocasión de gol, pero bueno, estaba replegando Culleredo. No fútbol sí, era vermella, pero aquí o reglamento é diferente. Si é o último defensor, non? Sí, se vai cara a portería, se non vai para o córner, o golazo! Pois está a ver, aí sí. Tempo morto que ten que pedir Fernando. Fernando, pero bueno, despois explicamos unha cousiña. Sí. Vale, bien, a ver. Primera situación, hemos jugado bien la situación anterior, pero no podemos tener errores de pase y recepción. Eso ya lo básico, ¿de acuerdo? Bien. Somos uno menos ahora, recuperamos ¿qué? 18-43, vale. Jugamos sin portero, Marcos, te colocas aquí para el cambio, ¿de acuerdo? Rápidamente, ¿de acuerdo? Cristian, atento. Oye, jugamos, entra Catoira ahora entra Catoira con uno más, por Dani otra vez, y jugamos con calma. Ya. Entra por Dani, Catoira. Jugamos con Cat, elegimos el momento ideal de pase, ¿de acuerdo? Y no forzamos una pérdida de balón, ¿de acuerdo? Con calma. Tiene que haber desmarques del jugador que va a recepcionar, no estamos estáticos, ellos se van a venir arriba para recuperar, son los que tienen que tener la prisa, nosotros no, nosotros la calma y el timing, la pausa. Estamos igual. Ven, vamos, estamos igual que el descanso. ¡Vamos! Apuntabas algo, Pitu, antes do tempo morto? Sí, que a dinámica ahora de Pollo, decir, cando un partido pode decantarse para un ou para outro, non? É o tempo que te costa en meter goles, non? E agora Pollo está metendo goles moi rápidos, non?
E con pouco esforzo, ademais, porque están sendo moi claros no tempo do pase, coa idea clara de ter que atacar a esa calle para fixar a dos defensores. Vamos a deixar moi aberto o partido, porque isto hasta que acabe, non, aunque o marcador este aí, cuidadiño. Sí, eu teño claro, Aí está, falta en ataque que consigue sacar Esteban. Aí ven o Pollo atacando rápido, aproveitando que están con un xogador máis e que quedou aparte un defensor atrás. Toma o seu tempo Martín para que cada un colla a súa calle. Aí está habilitando cara ao extremo Pablo. Golazo de Pablo Piñeiro. Un pase no ataque. A importancia que nos gusta aos adestradores, falo como adestrador e demais, de cando se xoga as superioridades. Cada un ten unha calle, non podemos salir desa calle. Sí, está clarísimo. Ainda que eses pases longos non nos gustan nada, poñenos os... No, bueno, neste caso... as dificultades de tragar. Estás en superioridade, pois foi un poquinho máis claro que sí, o momento do pase o que decíades, non? Que é moi importante, porque ele amagou o pase para que salira a disuadir o defensor exterior e aproveitou para deixarlle ao seu extremo o balón. Aí está outro roubo, Fernando Mosquera que quere habilitar a Martín, aí ven, parte a portería Baleira, e fai un rato había distancia de 10 e incluso de 11, estamos a 6. E avisou no pito, É a dinámica, sí, as dinámicas, é moito balonmán visto xa, son moitos anos, estes partidos xa os vin moitas veces. E o factor emocional ahora mismo é importantísimo, Sí, menos mal. Intentar que meter un gol, porque senón a cousa... Aí está o gol de Miguel, que sí que necesitaba Culleredo, un goliño ahora mismo para coller moral e aliviar. Sí, aliviar un pouquiño. Pois aí está atacando novamente. Pero fíjate si o Artai intentara un pouquiño antes apaciguar ese ataque que estuvo percutindo nos primeiros 10-15 minutos da segunda parte, foi intentando rebaixar o marcador ou a distancia e non era capaz. Un pouquiño de calma. Erro de pase aí de Martín cara ao pivote, apoitando a portería Baleira. É o que comentaba antes, non? Que ao principio da segunda parte que dinámica vamos a coller. Hai que coller a veces unha dinámica sufrida. Tes o partido de 11, ao mellor sabes que xa con 7 a xogar no ataque xa está, é dicir, tes que xogar... Sí, cambiar os plans, claro. Sí. Facelo desde o principio. Sí. Aí temos atacando Pollo novamente, querendo ir cara fora Sergio, bo rectificado de Sergio para evitar a Cristian Vigo e poñer o gol no electrónico 21-28. E queda moito tempo, Pois sí, falta moito, ainda falta máis de minutos. E vendo como se está poñendo o partido, queda moitísimo. Esa defensa de Esteban novamente sobre Iago Ferreiro. Ahora Iago querendo buscar a Alberto Catoira. Boa defensa de Santi. Ahora está subindo de intensidade a defensa de Pollo, Sí, non lle queda máis que eso, buscar esa... épica. ¡Qué parada de Laranxeiro! Pues sí. ¡Qué parada de Laranxeiro que quiere manter vivo o seu equipo, Ahí a defensa, ollo esa man sobre o pescozo de Iago que vai a ser marcada con 2, Calquerman que vai preto da faciana. Pois neste caso os 2 minutos para Mar. Nesa defensa. A mí un detalle que me gusta tanto de Iago como está entrenado. Estou seguro que isto é cousa de Fernando. Como baixan o centro de gravedade na saída da finta. Porque si teñen un paso máis largo na saída da finta. E provocan esas cousas, non? Antes a Iago tamén, a Catoia tamén pasou o mesmo. Unha exclusión que provocou precisamente por baixar ese centro de gravedade. Parece que hai que traballar pernas, non, Pitu? Sí, moito cuádriceps. Pois aí atacando novamente Culleredo. Catoira cara ao extremo, vais a atreverse ou non? Levantan aviso de pasivo de lado a lado, ahora dende outro extremo. ¡Golazo! Cucharazo, Berto, eso foi un cucharazo. Ponme 2 desas no café sin problema, Sí, señor. Ponme 2 cucharas desas no café que non teño problema, vamos. Golazo de Miguel. 21-29, 8 arriba Culleredo. Atacando portería Baleira. O Pollo Artai.
Recordamos que está en inferioridad. Atacando Esteban. Sergio buscando 2 para 2 con Santi. Boa penetración de Sergio, que consigue o gol. Casi imposible. Fabricó un espacio ahí. A unha velocidade diablada, cuidado. Estaban moi xuntos. Sí, había moita xente aí no centro. Pois máis 7 para Culleredo, cando faltan pouco máis de 8 minutos. Ahora sale Alessio no lateral dereito. Balón de novo cara a Miguel no extremo, que é un seguro de vida en extremo, Sí. Un seguro de vida, Miguel Casal, 7º gol para él. Aquí o Culleredo que quere certificar o pase, non quere que o Poio vaya restando goles. De novo ataque, portería Baleira para o Poio. Martín co balón, Sergio no lateral dereito, Esteban no lateral esquerdo. Martín no bote buscando a Esteban, non se atreve a percutir entre 1 e 2. Están deixándolle bastante espacio entre 1 e 2. Sergio, Martín, volvendo cara ao lado dereito. Boa defensa de Gago, boa defensa de Gago. Aviso de pasivo, Esteban que vai a buscar 2 para 2. Boa man de Aresio. Sergio buscando esa penetración, ben parado por 2 defensores cullerdenses. Sí, brazo levantado. Van a parar o partido, 2 minutos para Santi Calvo por las protestas. Y seguramente cambio de posesión, si no me equivoco, ¿no? Parada o partido para excluir. Pues no. Aviso de pasivo. Aviso de pasivo, Sergio creo que recibe. Martín, ben presionado por Gago. Xa non deben quedar pases, digo. A pérdida de balón, esa frustración que empieza a chegar aos xogadores de Poio. Cando restan 7 minutos para o final, a diferencia xa de 8. Ese pequeno arreón que tiveron, pero que supo xestionar moi ben Fernando Vázquez con ese tempo morto. Sí, sen dúbida. Tiña calma, decía timing, non timing. É o que ten que xogar Culleredo. Se está arriba do marcador non pode regalar nada, non? Que Poio, neste caso, teña que ganar, non? Está xogando moi ben agora. Iago erro no pase de Iago cara a Miguel. Cortou aí o balón Martín. A transición que ven a parar aí Esteban. Baleira novamente a portería. O equipo de Poio. Martín no centro, Sergio no lateral dereito, Esteban aí novamente querendo percutir. Boa defensa, boísima defensa, ese impar que sacou ahora Iago sobre Martín. Está Martín habilitando cara ao lado esquerdo. Lástima que se lle escapou o balón porque xa tiña superioridade gañada. Sí. Nun movimento de cambio de dirección con bote. Esteban recibindo. Martín, Sergio que se atreve. Vaya latigazo. O latigazo que sacou aí Sergio Lorenzo. Seu terceiro gol no casilleiro. Foi difícil da posición onde estaba, non? Sí, porque o rectificado foi... Sí, soltou moi rápido, non? Levanta brazo, arma brazo, como que para dar un pase, pero pega un latigazo sorpresivo. Tanto a defensa non pudo bloquear. Pues atacando en superioridade, aí Marcos que quería habilitar o pivote, non conseguiu xirar sobre sí mesmo. Aviso de pasivo. Marcos novamente, aí pudo ver pasos, o lanzamento exterior. O xogador cullerdense de Iago Franco atopou a posición da defensa, sigue o pasivo. Iago que o que recibe, levántase o amago de lanzamento, boa defensa de Omar, boa defensa de Omar. Non se queren rendir, Non picou nesa fila en salto. Iago que a la lanza, parada Laranxeira e aquí ven o ataque rápido. Esteban en bote, vais a ter que parar porque non ten compañeiros que quedaron atrás. Moi bo repliegue agora de Culleredo. Pois menos de 5 minutos, a distancia de 7, casi podemos non certificar, pero sí que dicir que un pexa o ten na final o Culleredo, Sí, menos de 5 minutos, xa sería, pois bueno, máis desastre do Culleredo, creo eu, que éxito do Artai, non? Está o pase cara a Santi, o gol de Santi Calvo nesa superioridade numérica, ben xogada ahora por Martín.
ese timing, ese atacar a calle, ese chamar a un defensor para generar yo espacio ao pivote. Distancia de 6. Atacando Culleredo para tratar de conseguir un nuevo gol, que aquí llega. O gol de Culleredo por parte de Álvaro nesa penetración entre 1 e 2. Aí ven atacando novamente o Pollo, que xa nas caras dos xogadores de Pollo xa se mira, xa se empeza a notar a derrota, eh? Sí, xa o cansancio, xa, bueno, a frustración, non, de intentalo, de querer non poder, pois claro, pesa tanto como cansancio físico. Erro de recepción aí de Esteban. Sí, encima con handicap da lesión de Alberto Bau tamén, non? Un xogador importante para eles. Pois atacando novamente Balonmán Culleredo para poñer maior distancia, 24-31 no electrónico, para facer máis sangue, para certificar ese pase a final de mañán, para dar ese primeiro pasiño cara a esa plaza de fase de ascenso. Marcos Boamagos quere percutir, pero aquí non se rinde ninguén. Pois sí, Culleredo ahora podía gestionar un pouquiño esta distancia que ten para non mañán ten unha final. Entón, bueno, evitar lesións, sí, evitar malos golpes. Claro, ahora da igual ganar de 10 que ganar de 6. Entón, sí, aquí estamos falando de eliminatorias, non de liguilla, co cal os 2 goles dá o mismo pasar con un gol que con 20. Pois caen os segundos a favor do Balonmán Culleredo, que ten xa esa plaza ganada na final de mañán para enfrontarse a todo un equipazo. A final de mañán vai a ser espectacular. Quero ver a Xosé Canedo sendo de aquí xogando final mañán. Sí, tamén é verdad. Hai que poñerse na pel de mañán, cuidadiño. pois sí, sentimentos divididos, non? Pero bueno, dalle igual, a Xosé, xa te digo eu, cando veo aquí a xogar co seu equipo de Porriño en juveniles, deulle igual, veo a ganar, gañou, o sea que... Ten que ser así, non? Ten que ser así, sí. Non hai máis. O sentimento vai por dentro, pero do minuto 0, minuto 60, cada un cos seus colores, Ten que defender sus goles, sí. Pois unha final que vai a quedar mañán tamén, eu creo que vai a ser de un ritmo trepidante, porque se o Porriño antes imprimiu un ritmo rápido, o do Culleredo é dos de pole position, Como se dediquen os dous a correr, me parece a min que vamos a ter que ser 4 en vez de 3. A min, para falar de 2 en 2. que me poñan un fisioterapeuta para a lengua e para a gorxa, porque non sei se daremos moito, Pois aí temos, caindo segundos dentro do último minuto. Xa o Culleredo disfrutando dese pase, gustándose, querendo certificar o pase para esa final de mañán a 6:30. Aí creeron que sonaba un silbato, non foi así. Parada del Aranxeiro, quere sacar a contra. Esteban que recibe, Santi Calvo na contra. Aí a baixada a defender dos de Culleredo, pasos. Pois aí temos hasta o final, Sí, aí, bueno, Santi Calvo pensou que viña apoiado por máis compañeiros e, bueno, cando dou a volta non veo a nadie, tuvo que facer pasos. O público xa empeza, bueno, a homenaxear os seus xogadores, como non. O partido que vai rematar aquí, xa o saúdo entre uns e outros, dedicándose a celebrar a victoria. O Artaica asume tamén con deportividade, como ten que ser, non pode ser de outra maneira, felicitando aos xogadores de Culleredo. Pois victoria aí do Balonmán Culleredo, apuntaba Espitu. Sí, non, un partido que se decantou na primeira parte, non? O Culleredo logrou desde o principio impoñer o seu ritmo de xogo, unha defensa moi forte, moi ben axustada e un contraataque letal, non? O ritmo que imprimiu foi de outra división. Eu creo que isto e Pollo tuvo sus momentos no partido, que pasa que, claro, a principio os ataques finalizaban ben, pero o
lanzamento non eran precisos, e eso foi minando un pouquiño o tema do tempo marcador, non? Que ese binomio, como ese espacio-tempo que o que xoga, outro tempo é binomio tempo-marcador. Ves que estás xogando ben, pero non tes frutos, penso que quedas que non, tal. Claro. Intentou ter unha reacción moi boa no segunda parte, non? Aí, cando cambiou a defensa a vista e fixo o 7-6, bueno, non lle deu tempo, quizás. Sí, quizás un pouco tardía, non? Sí. Pero bueno, eso, a distancia na Pero primeira parte eu creo que foi nada máis en finalización, non foi en chojo, senón que conseguían ocasións claras. E o Artai consigue ocasións claras, e apuntou tamén Iago desde un tempo morto. E tiñan que afinar nada máis na finalización. Bueno, pois... Darlle a Noraboa ao Balonmán Culleredo, a ver como se deixa reflexar mañán este ritmo alto que imprimiu ahora neste partido, porque mañán hai unha final que vai a ser exixente, pero a tope. Correcto. Pero bueno, creo que Fernando xestionou ben os cambios, hai moita xente sudando aí, hai moita xente sudada, o sea que ten repertorio de banquillo e creo que rotou ben. Pois aí, como non, o aplauso deportivo dos cullerdenses para o equipo de Pollo que se despide da afección. E aí temos os de Culleredo que saludarán o seu público, esperarán que mañán se repita seguramente esta entrada, non? Sí, para que o público rompa esa emoción e a plasme en aplausos, non? Efectivamente, pois Noraboa, como non, Balonmán Culleredo, Noraboa tamén o Pollo por o partido que fixeron. Lástima eses erros que lastraron un pouquiño ese resultado final. Pero aí temos o Balonmán Culleredo que consigue a súa plaza, e xa temos a María con protagonistas, temos a María con Miguel. Vamos, María. Pois estou aquí con Miguel Casal. Miguel, vaya ledicia, non? Estamos na final ou un ano máis. Espectacular, este club se merece todos los elogios del mundo. Ya ves, la grada de un lado, del otro. Llevamos un año muy complicado, esforzándonos, entrenando 4 días por semana y nos merecemos esto, la verdad. Y mañana más y mejor todavía. Bueno, creo que xa o dixo todo, pero como disfrutaches este partido final? Unha diferencia abultada que permitiu rotar, xogachedes todos, a verdad que é un partido para disfrutar, non? Sí, a ver, espectacular. Fixemos unha primeira parte de libro, saímos todo. E, a ver, o que diste de rotar, aínda que fose malas cousas, íbamos a rotar igual porque tenemos a mellor plantilla da categoría. Por lo menos a máis completa. Entón, eso, non había problema. Bueno, dá gusto atoparse con xogadores que son así de claros, que teñen as cousas claras. Entonces, mañán, a pola final, outro ano máis, porque ano pasado recordamos que o Culleredo quedou campeón. Está claro, vamos a ir a muerte, a por la final, con nuestro público, con nuestra gente, y no a por la final, vamos a ascender. Pois nada máis, Miguel Casal. E nada. Despedímonos xa por hoxe, vémonos mañán. Pola mañán para os terceiros e cuartos postos, e despois pola tarde aquí no pabillón de Tarrío en Culleredo as finales en loita o subcampeonato galego feminino masculino e unha praza nas fases de ascenso a División de Honra Prata B e a Primeira Nacional. Moitísimas gracias por estar aquí toda esta xornada de sábado con nós e vémonos mañán.